Bos días, lectoras e lectores do Atlántico. Hoxe estamos con Ramón Veiga, escritor e autor do libro Vigo Pequeno, que sai ás librarías o próximo xoves. Moitísimas gracias, Ramón, por estar hoxe connosco. Gracias a vos, un placer. Libro editado por Xerais, no que tentas ou consigues transformar a cidade de Vigo, contar a cidade de Vigo para os rapaces, para os mozos e as mozas. Como xorde a idea de transformar a cidade nunha linguaxe adicada aos nenos? Bueno, a linguaxe, eu estou afeito a escribir para nenos, porque teño casi todos os meus libros están dedicados aos nenos e as nenas. E a idea de facer unha guía de Vigo para os máis pequenos, xorde, eu creo que eu non son de aquí, eu son de Fene, de Ferrolterra, pero bueno, levo vivindo en Vigo 26 anos, non? Xa creo que coñezo un pouco, xa casi viví máis tempo en Vigo que noutros sitios. Era como unha forma de agradecemento, non, á cidade, pois o ben que me trato desde que cheguei, o a gusto que me sinto aquí. E como son autor para os máis novos, pois dixen, por que non facer un percorrido pola cidade, non, para que eles poida servir de guía, porque claro, ti saes á rúa, ves un montón de cousas, pero moitas veces non sabes o que son ou non te paras, sobre todo cando eres pequeno. Entón eu creo que velo debuxado, non, velo coas ilustracións de Rubén de Ultramarinos, creei unhas historias moi pequeniñas nas que mesturo ficción e realidade, quero dicir, conto un pouco da historia do monumento, do personaxe que sae, pero tamén invento unha historia, non? Porque penso que a historia xa podes ler na Wikipedia ou en calquera sitio, pero eso de crear un pouquiño de ficción creo que lle dá un punto máis que lles pode gustar un pouquiño máis, non? Sí, máis atractivo. Para que idades poderíamos falar que está recomendado o libro? Eu creo que a partir de 6 anos, a partir de que saiban ler, que teñan autonomía para a lectura, ou, bueno, tamén lles poden contar, que son historias moi breves, as historias son de unha ou dúas páxinas cada unha, pero a partir de 6, 7, 8, bueno, de aí para arriba, eu sempre digo que a literatura infantil sirve para todos os públicos, tamén vale para de los adultos, e hai cousas que saen no libro que igual non coñece nin a xente de Vigo. Non profundicei en absoluto ninguna, non? Pero quero dicir, pois temos un castelo de San Sebastián que está prácticamente oculto polo concello, non? E que, pois, igual se non pasas por aí tampouco o coñeces. Aquí falo dun castelo fantasma, non? De que aparece e desaparece según se pasas por diante te fixas ou non. Entón, sí, é planenos, pero, bueno, é entretido para ler a calquera idade. Eu creo que a partir de 6, incluso 9, 10, 11 anos tamén se pode ler, sí. Como foi a tarefa? Non sei se recorriches de novo as calles, as rúas de Vigo, claro, porque non pode entrar todo. Claro, os libros son limitados, entón había que cinguirse a estas páxinas, e intentei facer un percorrido no que entremos por Rande, non, como se désemos unha volta en coche, por Rande, García Barbón, o teatro, o farol de Urzaiz, subes ata a Praza de España, na Cuesta de todos os cabalos, baixas por Gran Vía, chegas a Balaídos, chegas a Samil, non? Volves polo Museo do Mar, xa o Berbés, e acabas no Halo, non? Como volvendo a sair. O Halo tamén me parecía interesante metelo porque, bueno, é unha das novidades, claro, e aos nenos gustalles moitísimo, non? Este tipo de estruturas. Entón, é unha especie de percorrido circular por Vigo que, bueno, xa percorri moitísimas veces. É certo que quedaron cousas sen meter, non? Pero, claro, había que acabar en algún momento, non? Falas do Halo como unha nave espacial, verdad? Falo do Halo como unha nave espacial, e hai máis extraterrestres no libro, porque a Porta de América a mí tamén sempre me parece unha porta dunha nave espacial, e aí, por exemplo, falo dunha especie de reconquista nas travesas, non? Que viñeron os marcianos a conquistar Vigo e os botaron os veciños das travesas. Hai moito marciano no libro, sí. Está ben ese toque de humor, achégase moi ben a... Claro, porque falar só de quen construiu a Porta de América, pois eso xa pode saber en calquera sitio, non está ben meterlle... Sí. Que papel ou como tentas transmitir o galego no libro? Non sei se é un galego tamén no que intentas introducir os rapaces para que aprendan máis vocabulario, que profundice un pouco na lingua. A lingua eu creo que é bastante sinxela, non? Eu creo que cando escribes para rapaces non te podes pasar en absoluto, tens que facelo como se lles falases directamente, non? A non ser que queiras que aprendan unha palabra en concreto, unha expresión en concreto, pero eu creo que unha lingua moi sinxela
apta para todos os públicos, para nenos non galegofalantes, que son a inmensa maioría, non? Creo que non van ter problema ningún para entendelo. A linguaxe moi sinxeliña, sí. Moi ben. Moi importante, que comentabas ao principio, as ilustracións de Rubén. Ten que haber un diálogo autor-ilustrador para, bueno, que estén en liña, non? Que conta a historia coa ilustración. Como foi ese traballo? Sí, eu coñecía o traballo de Rubén de Ultramarinos, Deseño galego, sí. Sempre me encantou, bueno, supoño que todo vigués coñece o traballo porque hai láminas, bolsas, chapas, cuncas, hai de todo, e son moi chulas, non? Entón, sempre quixen traballar con el, propuxenlle este reto, gustoulle, e o que fixo foi adaptar parte dos seus debuxos, ou, bueno, crear outros novos, cun estilo un poquinho máis sinxelo, non? Un poquinho máis infantil. Eu creo que está moi conseguido, que todos os monumentos, todo o que parece moi recoñecible, e, bueno, fixo un traballo fantástico, que levou moito tempo, porque isto leva moito tempo, levamos moitos anos co libro. Foi a primeira opción que pensei para ilustrar este libro, e aceptou, e eu encantado. Bueno, para min o resultado é estupendo, claro. Non sei se agora que xa temos o Vigo pequeno, dúas preguntas. Non sei se haberá unha segunda parte con eses elementos que non puderon entrar por esa limitación de espacio, ou se tamén te plantexas abarcar novas cidades de Galicia. A verdade que eu tampouco sei. Sería interesante facer outro, porque eu creo que Vigo ten elementos que dan para outro libro, non? E outras cidades de Galicia, pois, encantaríame facer a Coruña porque vivín ali, encantaríame facer Ferrol porque vivín ali, todas, non? Prácticamente todas as cidades de Galicia dan para un libro así. Que vai pasar? Non sei, eso xa depende de como funciona da miña cabeza. Agora estou totalmente metido en outras cousas, entón inmediato non vai ser. Que é posible? Pois, as portas están abertas. Claro, xa se verá, sí. Sai o próximo xoves ás librarías, non sei se va haber actos de presentación ou se te estás preparando un contacto cos nenos, cos nenas. Sí, sai o día 16, en principio non teño nada pensado, pero bueno, é un libro que pode funcionar moi ben nos centros escolares, non? Eu visito moitos centros, non, con outros libros que teño, eu creo que este pode funcionar perfectamente nos primeiros cursos de primaria, por exemplo, non? Para ir ali a dar charlas ou o que sexa. Non é nada previsto porque ainda é tan recente que ainda non saiu. Sí. Pero eu estou aberto a todo e seguramente se faga algo, sí. Pois invitamos a todos os centros escolares de Vigo dende esta posición de Atlántico para que chamen a Ramón Veiga. Claro. Algún proxecto novo a marxe de Vigo pequeno que estexas traballando nel? Sempre estou traballando en moitas cousas, non? O máis centrado no que estou agora, igual non se pode decir, bueno, non sei. Estou escribindo un libro de terror, para nenos tamén, pero de terror. Tamén con moito humor, porque tampouco quero traumatizar a ninguén, non? Pero que haxa humor non quita que haxa un exorcismo polo medio ou alguna cousa así que te deixa así os pelos de punta un pouco. Estou traballando niso, é así o máis longo, non? Que teño. Bueno, a ver, sempre teño moitas cousas na cabeza. Sempre. Que bueno, isto conecta moito coa tradición oral galega tamén, des historias de medo que se contaban os rapaces. Sí, de feito eu moitos dos libros que teño son sobre tradicións, teño libros do Entroido, do Samaín, dos Maios, do San Xoán, entón gustame moito escribir sobre o noso, non? Eu de pequeno me encantaba escoitar historias de medo, ainda que despois cagase. Pero eu creo que os nenos, tamén, a maioría dos nenos tamén lles gusta, non que non poidan dormir pola noite, pero si ter ese desacougo, non? Mentras lees, creo que é interesante. Bueno, a ver que sae, ainda non está acabado, a ver que sae. Pois moitísima sorte e moitísimas gracias por estar hoxe connosco, Ramón. Moitas gracias a vos, foi un placer. E a invitar a todo o mundo a mercar o próximo xoves ao libro. Vigo pequeno. Gracias.